Saúdos, benvidos, venres 3 de febreiro. Chegamos xa ao fin de semana, cheira Entroido, porque o domingo de novo hai cita, o sábado tamén o hai polo resto da provincia, pero hoxe, de momento, analizamos os titulares da xornada e acompáñame aquí en plató Iago Tabarés, benvido, Iago. Hola, moitas grazas, Laura. Xosé Mosquera, benvido, Xosé. Moitas gracias. Xulio Álvarez, benvido, Xulio. Encantado de estar aquí. Comezamos con este repaso os titulares da xornada. La provincia de Ourense es la segunda de España en mortalidad por cáncer. Los fallecimientos en 2022 se elevaron a 371 por 100.000 habitantes, muy por encima de los 234 de media en España. La fotonoticia, un sendero abandonado, paseo por el Barbaña entre barro y basura. La falta de mantenimiento y de limpieza ha convertido las transitadas riberas del Barbaña al sur de la ciudad en un tortuoso paseo entre residuos, lodo y mobiliario roto. En más noticias, el superviviente del crimen de Velle acusa al Sergas de desatender al agresor. El fin de la campaña navideña deja 284 personas paradas más en la provincia. Los médicos del Sergas recibirán incentivos para formar especialistas. Quinta subida en un año de los tipos de interés, que se sitúan ya en el 3%. La propietaria de los pitbull que atacaron a una mujer en Muiños carecía de la licencia para tenerlos. Los perros permanecen en su domicilio a la espera de una decisión judicial. Nos vamos al Tejadillo, Ourense, terra de Entroido, folións, comparsas o máscaras toman ya la provincia durante este fin de semana. Y además hoy con el periódico, la revista La Agricultura Ecológica conquista adeptos. Iago, vamos a comenzar o debate ca cifra do paro. Ourense comeza 2023 a alza nese sentido. Ben, sobre todo, eu creo que o máis preocupante da situación é ver en termos comparados, non? Mentras que, bueno, en Ourense sí que hai un 3,6 de descenso do paro, pero que é a metade da media galega e tamén moito inferior á media do Estado. E despois, se falamos tamén do incremento da afiliación, en Ourense temos a boa noticia de que medra esa afiliación un 0,7, menos que na media galega, menos que na media do Estado, e, por exemplo, para comparar algo análogo, seguimos tendo 20.000 afiliados menos, casi un 20% menos que a provincia de Lugo, non? É dicir, eso, pois, bueno, a verdade é que dentro dun contexto no que podíamos ser optimistas, en Ourense, desgraciadamente, podemos ser menos optimistas que en outros sitios. Non seguimos sendo, pois, o mellor a única provincia de todo o Estado onde temos unha taxa de actividade inferior ao 50%. E o máis o que será máis desacougo é que non temos ninguén ao volante. É dicir, estamos ante esos números, uns números que anticipan un futuro non moi halagüeño e ainda encima sin ninguén ao volante. Bueno, pois vamos a ver se conseguimos en maio, en este futuro próximo, invertir un pouco a situación e aproveitarnos dos fondos Next Generation, aproveitarnos de que en este momento sí que existen unhas posibilidades de investimento para o que hai que ter planificación e proxecto, non? Bueno, a ver se podemos ser máis optimistas dentro dos meses. Sumámonos ao optimismo, Xosé. A ver, eu respecto do optimismo teño moitas dúbidas, porque evidentemente desde as institucións que lle toca afrontar estas circunstancias, pois o único que asistimos, e asistimos hoxe a mañá, por lo menos salía nos medios, de anuncios de obras aí na Carballeira, daqui, dali, do outro lado, pero diríamos unha actuación relevante que marque futuro, que teña consecuencias económicas a 20 anos, arrancando desde hoxe, ningunha. Claro, esa actuación implica fer un proxecto ben pensado, con un contido que arrastre detrás del movimento económico, e eso non se fai, estamos asistindo aos parches. Ben, é verdad que tamén teño que dicir que asistimos a parchiños así de obras pequenas por a cidade, menos o, diríamos, o coidado ordinario.
O coidado ordinario tamén está absolutamente descoidado. Podemos ir por calqueira beira rúa da cidade e nos mollamos seguro. Bueno, estes días agora que non chove, pero os outros nos mollamos seguro, porque as baldosas andan todas a moverse. Nas rúas o firme levantado tamén é abundante en moitos sitios e van os coches entrando e baixando. Por tanto, creo que entre os proxectos e o ordinario quedouse, diríamos, na escenificación que a algúns pode convencer, pero creo que non chega a dar unha convicción de que podamos albiscar algo de futuro, senón todo ao contrario. Xulio, que reflexión podemos facer con estes datos sobre a provincia? Pois, sí, unha moi importante que apuntaban os meus compañeiros era o da cidade, non? A cidade ten que ser a locomotora económica da provincia. Claro, unha cidade sin liderazgo político, neste momento, na súa institución principal, que é o Concello, pois é unha rémora, ou por lo menos é difícil que a provincia levante cabeza cunha cidade sin a locomotora que supón a capital, non? Bueno, a pandemia e os últimos cambios que houve nos hábitos de vida parece que compensan un pouco a despobación que estaba habendo no rural. Parece que de alguna maneira se recuperou ese dato. Si, hai un movimento positivo, incluso de incremento poblacional en concellos que podíamos pensar que lle iba a ser difícil acadar ese dato, non? E logo hai dous factores que a mí me preocupan un montón e que son os que a mí me inducen ao pesimismo, porque, claro, a conxuntura do paro a veces sube, a veces baixa, e a veces os datos do paro non se conectan ben cos datos de afiliación, porque hai outras variables que están incidindo por detrás, por exemplo, a emigración a outros territorios. Por lo tanto, eu creo que hai dous factores moi preocupantes que apuntaba Iago, apuntaba un deles, que é o da población activa. Nos levamos descendendo en tasa de actividade desde épocas históricas. Non somos capaces de recuperar a tasa de actividade. Fomos unha das provincias españolas de maior tasa de actividade, especialmente no sector femenino, no tema de mulleres, porque había unha grande parte da población dedicada ao sector primario donde a muller tiña un papel relevante, estaba de alta no réxime especial agrario da Seguridade Social. Bueno, pois desde esas tasas de actividade do 65% que chegamos a alcanzar hasta menos do 50% que temos hoxe, hubo un baixón moi importante. Pero claro, esa tendencia sigue. A descendencia por dous factores. Basicamente, o envellecemento da poboación, factor número 1, e 2, por a emigración. Seguimos sendo unha provincia que exporta man de obra a outros territorios e, en embargantes, recibe algunha poboación tamén, pero non compensa coa exportación que facemos de man de obra. Por lo tanto, eses dous factores habría que correxilos. Claro, nun escenario político, económico e social que estamos vivindo na provincia de Ourense, especialmente nos últimos anos, é dificilmente atacable cando, repito, a cidade, especialmente neste caso, non fai esa labor de locomotora por os factores que eles mesmos apuntaban fai un ratiño. Pero eu creo que tamén a xestión da provincia, é dicir, hai un dato que eu, como comentara un amigo, tiven que ir a comprobarlo porque non o creía. Ourense, a provincia de Ourense, en 1900, é dicir, cando naceu o meu avó, 1900, tiña aproximadamente 100.000 habitantes máis que agora. 1900. É dicir, tú mira no resto do Estado e mira no conxunto. É dicir, que perdemos poboación e a locomotora que tiña que ser a cidade, eu creo que temos que aproveitar para dicir que somos a terceira cidade de Galiza, porque en breve deixaremos de ser. momento. Hoxe xa estamos en 101. Bueno, eu creo que xa non somos. A nada de Santiago. É dicir, Santiago non sei se está en 99 e en Lugo, que creo que están facendo as cousas moi ben, tamén nos vai a superar. E isto é o triste futuro inmediato como non o remediemos. E a verdade é que é triste. E, por exemplo, é triste ver que o AVE, que chegou a Ourense, bueno, a Ourense non, a Taboadela, con 20 anos de retraso, aínda podemos ter a percepción de que chegou cedo.
Por que? Porque non estábamos preparados para recibir unha infraestructura que en moitísimos aspectos transforma é unha oportunidade de desenvolvemento económico e social. E non estamos preparados, non hai planificación. E despois, o que comentamos, se había un remanente, por que? Un remanente moi importante, había diñeiro na caixa porque non se fixo nada. E os proxectos dos que falábamos que era proxectos que non son de investimentos. Claro, están falando de 5 millóns de euros por un lado, 5 millóns de euros por outro lado, o tempo que se deixan e se perden subvencións, e dices, non poderíamos facer un proxecto estratégico, unha planificación real de que cidade pretendemos? Non, eu creo que estamos, bueno, pois, a gastar, porque hai na caixa, a gastar, sin ningún criterio, e, bueno, a mí me parece que o esto remediamos ou lamentaremos en breve. Non? Desde logo, os que temos fillos ou fillas en idade e tal, xa non temos esperanza de que as nosas fillas, ou isto moito cambia, ou cambia moito, ou non poderán traballar aquí, porque non haberá. Estamos destruindo emprego, estamos limitándonos a derrochar o diñeiro público, claro. Xosé, hai esa conciencia colectiva de que criamos fillos en Ourense, pero para que se marchen. Home, eu podo che dicir o exemplo máis evidente. No meu caso, criouse aquí, xa se formou en Estados Unidos, basado precisamente na súa condición de deportista, que lle facilitou ese feito, e un pouco porque eu lle dixen no seu momento, dixenlle, mira, que é o que vas facer? Entón dixo, periodismo. Entón dixen eu, mira, pois se vas fazer periodismo, será mellor que o fagas noutro idioma, porque che dará posibilidades de moverte polo mundo tal cual o mundo se move neste momento. Neste momento, certamente, tamén asistimos a un intercambio grande das persoas dun lado para outro, iso é evidente. Os únicos que lamentan frenar ese intercambio son os mozos ingleses, que estuveron ausentes o día do referéndum e querían votar o día seguinte porque pois lle iba algo importante, que era a súa mobilidade. As universidades tamén permiten traballar en Ourense para... Pero claro, é dicir, se queres traballar en Esgo, se queres traballar en Laza, tens que ter fibra óptica, tens que ter conexión. Non a temos. Entón, pois... Non hai que irse a Esgos ou a Laza, no propio Concello de Ourense hai puntos nos que non hai. Sí, efectivamente, ten razón. Sí, está claro. Por lo tanto, o lóxico é... Non, as condicións para tú desenvolver aquí a túa vida e ter unha perspectiva de futuro, vamos, son realmente oscuras, diría que negras. Entón, realmente solo cabe un cambio aquel que ten que ver cos procesos revolucionarios. Ou hai un cambio medio radical no que está sucedendo, ou se non hai un cambio medio radical realmente no que está sucedendo, pois seguiremos nese proceso. Estamos nos 300, creo que 10.000, por aí, ou 8, dentro de 20 anos, pois habrán falecido, ou habremos, dos que estamos nesa franxa de idade dos maiores, e a situación será pois 250.000, e mentras a poboación siga menguando, pois nada de nada. O que comentaba Iago do AVE, non? Chegamos a Tabodela, eu a semana pasada precisamente fixen un viaxe nel, que me levou bastante lexo, levou en Málaga, volvín para aquí, un viaxe relativamente cómodo dentro do cabe, é rápido, non? Pero eso que lle facilita a persoas que non son daqui poder chegar, pois chegan aquí e que atopan. Nada, realmente un eiral, é dicir, porque xa... Na estación chove, falabas na estación como pare na línea tal, na estación esta, bueno, toda paralizada, mollaste. Sí, quero dicir que non hai o que debe haber cando se fai unha obra importante, que tamén xa se foi aludido, que é que ti
feita a obra e feita a comunicación, ti vas aos distintos sitios que poden ser lugares que fornezan de persoal e de visitantes aquí a presentar os teus atributos. Xa vimos que, evidentemente, creo que foi unha decisión coherente. É dicir, o Concello de Ourense non foi a Fitur. Non foi a Fitur, non. E non foi a Fitur porque, claro, que vai a presentar a Fitur? Realmente non tiña nada que presentar. Nese sentido, entendeu que foi a decisión coherente. Claro, non é coherente non ter. Tería que haber para facilitar pois ese circuito económico que axudara a levantar isto. E somos moi conformistas, Xulio, en Ourense. A min dame a sensación de que sí, porque estades falando do AVE, en todas as cidades AVE hai unha estación AVE. E se non había deseñada, os veciños e veciñas levantáronse para pedir unha estación AVE. Ou para en cambiar. Ourense tiñamos unha estación AVE deseñada, que se foi variando, que se foi recortando, e non pasou nada. Bueno, é un bo exemplo que pos da estación, non? Porque eu creo que ademais de ese excesivo conformismo, que eu creo que xa a palabra conleva unha certa connotación pexorativa, non? Ese excesivo conformismo incluso é menos lesivo que actitudes agresivas en favor do que estaba ben feito. Recordemos que a estación intermodal estaba concebida nunha dimensión importante para que fora o que un revulsivo no cambio de imaxe incluso para a propia cidade. E hubo sectores da sociedade viva ourensán non inconformistas que se levantaron contra aquel proxecto e que empezaron a pedir soterramento de vías e a liar a manta de tal maneira que aquel proxecto maravilloso se foi ao garete. É dicir, que bendito o inconformismo da cidadanía normal, porque non fai o daño que fai esa cidadanía que se cree con dereito a rexir os destinos dos demais si ese barullo lle genera algún tipo de ventaxa política, económica ou social, e que, polo tanto, debemos ser moi cuidadosos con aqueles que nos venden a veces contos chinos, non? Directamente. Polo tanto, ojalá que seamos conscientes toda a ciudadanía do que nos estamos xogando, de que as consecuencias das decisións que tomemos nun momento crucial para o devenir da cidade e da provincia, pois que sepamos ler hacia o futuro, claro, que é o inmediato, porque o van a pagar, as consecuencias as vamos a pagar nós, a presente, pero tamén as van a pagar as xeracións futuras. Que están hipotecadas de momento. Señores, imos a publicidade e volvemos agora mesmo. Ourense ten un serio problema co vandalismo. Si basta con darse unha volta polo casco vello para descubrir como están as paredes, como está o mobiliario urbano de todas partes, xa non solamente desa zona da cidade. Un dos espazos que se abriu con intención de dar unha vía de escape aos máis mozos e mozas era o espazo Lusquiños, que funcionou moi ben durante un tempo, pero que xa hai uns meses estivo pechado durante a pandemia, e nos últimos meses pois xa estaba como agonizando. Agora o señor alcalde di que o vai a remodelar. De momento está pechado, os usuarios non poden acceder a él, non teñen os servizos que se estaba prestando neles. Iago, de novo, un recurso que vemos que desaparece. Eu creo que en relación co vandalismo, que, bueno, non sei ata que punto en Ourense é excesivo ou superior a outros sitios, eu o que si vexo é un problema de perda de valores culturais. É dicir, o vandalismo, o amor por a cidade, a autoestima, eu creo que está moi relacionado coa cultura. A cultura non simplemente é algo do que seamos uns suxeitos pasivos dunha exhibición, non, a cultura é a formación da persoa, a formación humana, non? E isto é algo que o alcalde destrozou, non? Precisamente, por o mellor, por a súa ausencia de valores, non? Pero e eu creo que é moi importante. Primeiro, porque é un elemento económico. E segundo, por o enriquecemento humano e cultural que ten.
pasou co teatro, se cargou importantes mostras teatrais que levaban moitos anos funcionando, pois se cargou a danza e agora incluso o que pretende é remodelar, é dicir, tamén pechar un espazo donde a mocidade tiña para encauzar a súa creatividade. Eu creo que iso é gravísimo, sin xa remontarme ao tópico de Ourense a Atenas de Galiza e todo eso. Non, eu creo que a cultura, ou non só, a cultura é a formación humana das persoas. E creo que empezando por o alcalde, que é unha boa mostra deso, as persoas estamos necesitados dela. E en lugar de potenciala, vemos como se está pechando. E iso ten consecuencias físicas na cidade, consecuencias económicas na cidade e despois tamén, eu creo que, consecuencias na formación humana das persoas, e falo en primeira persoa. Xosé. A ver, quizás o primeiro exemplo co que unha cidade está identificada, pois é que a súa banda de música. Pois non tivo outro obxecto o alcalde que desaparecera esa banda de música, que era un elemento aglutinador, pois un sábado, un domingo, con os seus concertos, os seus pasacalles, cando tocaba tamén. Nada, a banda de música, non sei se tiñan un problema de adquisición de instrumentos en outros lugares ou cal foi o motivo relevante do asunto, pero o certo é que a cidade se quedou sin banda de música, que é un símbolo de cultura nunha cidade. O símbolo que quizá máis externo, máis visible, despois hai outros aspectos creativos, como aludía Iago, como mostras teatrais que tamén desapareceron neste período, e creo que por aí non vamos ben. Simplemente apuntar unha cousa no que comentábamos antes da movilización, do tipo de sociedade. Eu aludía tamén na intervención anterior que os formados e os máis activos da época, diríamos, tradicional igual nosa, do noso período, eran os que estaban entre os 20 e os 35 anos. Pero o certo que desa poboación, unha parte importante, se cadra os líderes, están fora. Entón, evidentemente, os que podían facer o efecto mobilizador non están, con independencia das maniobras as que falaba Julio antes, pero contra ese grupo de choque desa edade que ten o impulso da xuventude, pois eso nos falta, porque temos o promedio de edade que temos, e con eso pois estamos nunha mala posición. Ourense non ten moitos recursos para os rapaces dunhas determinadas idades, non? E o Lusquiños era un deses recursos que funcionaba ben. Claro, pero o Lusquiños é un bo exemplo porque escenifica o amor deste alcalde por a cultura con nitidez, non? É curioso, porque era unha sede musical. Parece mentira que el non entenda o que se supón. Sí que entende perfectamente o que se supón, pero el está en contra de cualquier avance cultural. Eu dixo claramente, o que queira cultura que apague, era o gran eslogan deste líder que temos na cidade, non? Un líder que, por certo, se rodea de 30 e tantos asesores, que non sei en que lle asesoran, pero no ámbito cultural, pois non o asesoran, ou se deixa pouco asesorar, non? Porque, claro, falaba Iago con bo criterio, e tamén Mosquera, do que significa a cultura para un país. Os países máis desenrolados do mundo, as comunidades máis desenroladas do mundo, os territorios máis desenrolados do mundo son os que teñen un porcentaxe do PIB derivado ao mundo da cultura, porque ademais dos aspectos humanos, formativos e económicos, que son moi importantes, está o da felicidade, o do confort, o da maneira de disfrutar dunha vida plena e consciente e de relacionar socialmente e de eliminar ou axudar a paliar ese vandalismo do que falabas cando introducías o tema do espazo Lusquiños. É dicir, que non lle está dando este alcalde
a importancia que é da cultura, non só eso, é que a machaca literalmente con cada unha das iniciativas, algunhas que levaban 20, 25 anos e que xa tiñan un selo de calidade importantísimo en algúns eventos, non? Por lo tanto, claro, falar de cultura e deste alcalde é como falar de cousas antitéticas totalmente. E desgraciadamente non vai a ser o último golpe que dé neste sentido, condenando a esta cidade que tiña algúns recursos, importantes recursos aí que estaban dando os seus froitos, pois a que volva a ter que empezar de cero ou de menos cero cando este home pois pase a outro lugar outro lugar na vida política, me refiero, que non lle corresponde neste momento. Eu creo que a cultura tamén implica a capacidade crítica. É dicir, claro, entón, eso eu iba a che preguntar, igual é intencionado, igual non queremos formar nesa capacidade crítica os máis mozos e é moito máis doado leválos por onde queremos que vayan. Todos estos fenómenos fenómenos como que padecemos, non? Que a inteligencia mellor non é a súa principal virtude, non? Nin a capacidade de reflexión, pois eu creo que promoven este tipo de cuestións. Eliminar a capacidade crítica para ser cuestionar incluso as nosas propias decisións, as nosas propias opinións, non? E despois, eu creo que este tecido cultural que tiñamos en Ourense é unha riqueza, é dicir, xa non miremos o valor humano, xa non miremos o valor patrimonial que teñamos en Ourense, non, simplemente monetarizémolo, non? É dicir, pois, eso tamén é unha maneira, agora que temos sabe, de que a xente pudera ver as mostras creativas que hai en Ourense. En Ourense hai importantes creadores, en diferentes creadores e creadoras, en diferentes campos, incluso no campo da moda, que tivemos moitos, pero no campo tamén do teatro, no campo que tamén se cargou de a música clásica, digamos un festival de cinema específico que tampouco quiso o Concello e que, bueno, neste caso asumiu a Deputación, non? Bueno, mellor que gaste eso a Deputación en eso que non outras cousas. Pero, bueno, isto é terrible, porque eu creo que é un empobrecemento humano, repito, falo en primeira persoa, e despois tamén económico e social, que, como en isto, como en outras cousas, miraremos as consecuencias deste período, o mellor dentro de uns anos, non? Xo se falaba da banda de música, pero que tamén se atreveu co Museo Municipal, por exemplo. Sí, a Universidade Popular, e podíamos seguir dando exemplos... La Molinera, onde iba a haber 1000 científicos ou 2000. De elementos que el, pois, fai o seu proxecto pois non ten conexión especialmente nin ca cultura, nin cos elementos críticos. Os elementos críticos os reservou para el. Solo el pode criticar, os demais non teñen esa capacidade para criticar, e todas as medidas poden ser criticadas. Iso forma parte da mellora dunha sociedade, porque evidentemente se ti escoitas as aportacións dos demais, tes a capacidade de mellorar a túa propia aportación, pero eso nunca foi a súa perspectiva. El partiu da interpretación auténtica por si mesmo. Entón, desa interpretación auténtica por si mesmo non leva conexións colaterales. E sin conexións colaterales, pois a sociedade está desenganchada completamente do seu propio destino. Pan e circo. Sí, exactamente. Eu estaba pensando, cando estaba intervindo Mosquera, estaba pensando que é o que levou a miles de cidadáns ourensáns a votar por democracia ourensana, non? É dicir, que estamos facendo unha crítica a un alcalde que no seu programa electoral e na súa trayectoria previa a presentarse como candidato nesta última legislatura a candidato a alcaldía, levaría un programa electoral, levaba un programa electoral. Estamos falando do que desfai o alcalde, estamos falando do que destrúe no ámbito da cultura, dos valores humanos, da intelixencia que decía Iago tamén, non? Da felicidade, do confort. Cal era o seu programa cultural? Cales son as señas de identidade dunha forza política, Democracia Ourensana, que lidera Jácome? Cales serán os grandes hitos nese programa electoral cos que concurriu? Porque tamén hai que facer unha reflexión en términos sociales.
É dicir, como é posible que unha parte importante da población ourensana confiara co seu voto a esta persona que fai un populismo demagóxico xa sin sorpresas, porque populismo demagóxico facíao na oposición durante Sabíamos que era. Durante 3 legislaturas. A pesares diso, tuvo un importante respaldo nas urnas. E ao parecer, a datos de hoxe, según manexan algunhas enquisas, se Democracia Ourensana, pois é probable que perda apoios electorales nas próximas eleccións municipales, pero que non vaya a ser ese desastre que podíamos prever visto durante estes 4 últimos anos. Bueno, pero... Entonces, o mellor, hai en clave de ciudadanía tamén hai algunha pregunta que facerse e algunha pregunta que respostar. Somos conscientes, efectivamente, diante do fenómeno que estamos, vamos a dar unha resposta que se merece, non? Julio, en defensa da ciudadanía, non foi a forza máis votada. A xente non escolleu como alcalde, nin foi a primeira, nin foi a segunda. Se é alcalde, en virtud de que o decidiu o Partido Popular sendo conscientes da súa letalidade, non? De aí a frase que se recorda moito de Feijóo. Vai ser letal para Ourense. Bueno, pois ti considerabas que era letal para Ourense e permitiches, ti en concreto, Núñez Feijóo, que este señor sea alcalde. Non o escolleu a ciudadanía, eso por un lado. E despois eu creo que tamén temos que ser un pouco autocríticos, non? Porque todos estes populismos os xurden como consecuencia de todos son iguais. É dicir, do descrédito da política. E eso, quen estamos na política, algo de responsabilidade temos. Primeiro, porque se poda chegar a esa conclusión, non? É dicir, bueno, contribuímos, algo estamos facendo mal. E segundo, para admitir ese comentario. É dicir, a mí me pode dicir de todo, pero incluso con amigos, eu esa xeralización de todos sois iguais, eu non admito. Eu, de momento, sou unha persoa honesta. E outros, o mellor, non. E hai moitos no Partido Popular, no PSOE, igual, é dicir, honestos traballadores e que queren o que fan. Outros non. Entón, toda esa xeralización que interesa este tipo de populismos que non teñen base ningún, porque eu aí discrepo como Mosquera, o proxecto, este non ten proxecto, este vai a golpe de ocurrencia. A ocurrencia do outro día... A ocurrencia do outro día foi o soterramento de Avenida Otero Pedrallo. Pero vamos a ver. Non liches a contestación ao Bloque de que vos, o Partido Popular, e tamén el cederon eso ao Concello, a Xunta, cedeu no Concello a cambio desa obra pequena, e agora xa non depende da Xunta de Galiza, que depende do Concello de Ourense. Entón, é a golpe de ocurrencia, sin proxecto, sin reflexión, sin cuantificación económica de presente e do futuro, é terrible, non? E, bueno, e o que iba... Este non foi escollido pola cidadanía de Ourense, foi escollido polo Partido Popular para manter a Deputación e despois algunha reflexión dos que estamos en política, é dicir, algo non estamos transmitindo ben cando existe ese desencanto e al outsider, por non dicir friki, de turno, pois se lle confía a chaves da cidade, non? Señores, acabase o noso tempo e temos que marchar. Vou pechar, voulles dar paso aos seguintes programas da programación de Telemiño. Nos vamos a seguir aquí no plató falando un rato todavía. Moitísimas gracias, señores, por estar aquí con nós. Un placer, a compañía. Un placer tamén. Igualmente. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.